como xurado do Merlín foi unha experiencia moi fermosa. Eu estou moi agradecida. Creo que estou agradecida eu e o resto do xurado uno porque é unha experiencia moi bonita. E outra porque nos tempos que corren, que a día de hoxe se sigan celebrando estes premios, se siga celebrando a festa da literatura do ano por excelencia, que a entrega dos premios Xerais pois é unha gozada e é unha sorte. E con respecto á obra que ganou, é unha obra que está escrita de xeito impecable. Calveiro ten un dominio impresionante da lingua, técnicamente é unha obra redonda. Eu, cando lín o libro, dixen, este vai ser o libro que vai gañar o premio Merlín, e ben o merece.